Que vos ollemos do fondo que están moi interesadas a la foto. Como che surxiu a idea de facer un libro que se basease máis na temática como de Instagram e o título e todo? A ver, cando un escribe poesía, permíteme que mire para aí tamén, cando un escribe poesía ten que estar relacionado coa vida e co que nos está pasando. Entón, parecíame interesante que a poesía é un xénero que se adapta a todas as circunstancias. Pode estar no papel, pode estar nun grafiti nunha parede, pode estar nun libro, pero pode estar nunha canción, no hip hop, pode estar en calquera xénero. E tamén se adapta, como é breve e condensada, tamén se adapta ben aos formatos como Instagram. Entón, parecíame unha idea interesante levar a poesía a Instagram e tamén coller elementos de Instagram, porque no libro ten 4 perfis que son eses 4 personaxes, e xogar un poquinho coas identidades, con eses perfis que non sabemos moi ben se existen ou se son ficticios. E gustábame esa idea de trasladar a poesía ao mundo da praza pública que é hoxe en día Instagram, non? Para vós, sobre todo, non? Onde está todo o mundo e todo o mundo se ve, todo o mundo se mira, todo o mundo se saúda, todo o mundo interacciona, non? Ou non é así. Entón, un pouco o xogo do libro vai por aí, por ese lado. Aparentemente as personaxes non teñen ningún tipo de conexión, pero crees que se poden identificar unhas cas outras e mesmo con nós? Non sei, o de identificarse con vós teríades que dicilo vós, non? Porque un cando escribe non sabe se chega a conseguir ese efecto de que alguén se sinta identificado cos personaxes, non? A mí gustaríame pensar que eses 4 perfis que son ficticios, que cando lerades o libro pudesedes imaginar que son reais ou que poderían existir, e que son 4 voces que poderían existir ou que habría persoas que respondesen a ese perfil, non? Parcial ou totalmente. E eu quería pensar que no fondo en cada un deses perfis está un pouquinho da miña personalidade, non? A mellor hai un poquinho de Carlos en Musa Morta, hai un poquinho de Carlos en Ofelia Azul, hai un poquinho de Carlos en Escornabores e un poquinho en Diva Divina, ainda que ningún dese perfil son eu, vale? Entón, o xogo da poesía que podes coas voces inventarte outras vidas e outra maneira de escribir e de ser que non es ti mesmo, e iso é moi chulo. A poesía, a fin de contas, é liberdade, podes facer o que che dá gana coas palabras, e iso é moi chulo. Como se che ocorreu a idea de escribir máis como literatura juvenil, dirigida máis ao xénero? A ver, isto naceu cun libro que está por aí que se chama Maquinaria, que fala dun rapaz que lle encantan os coches e a toda hostia derrapando polas fin de semana. E entonces, un pouco porque eu tamén estou en contacto moito con xente da vosa idade, non? Porque tamén son profes. E entonces, parecíame que a poesía, a vosa idade, hai xente que lle ten medo, porque pensa que é algo que non ten que ver coa vosa vida. E o reto era decir, e por que a poesía non pode falar dun mozo que lle gustan os coches tuneados e que sai de marcha toda a fin de semana, ou por que non pode falar dunha moza que está medrando, ou por que non pode falar de feminismo, pero cunha linguaxe achegada ás vosas vidas, non como unha teoría así abstracta. E entón o reto foi ese, non? Porque penso que hai unha poesía adulta que é moi interesante, pero a mellor quedamos un poquinho lonxe a vos, e a poesía infantil tampouco vos di nada xa. E a miña idea era que lle perderades un poquinho o respeto e ese medo que hai ás veces estúpido a poesía, non? Porque a poesía hai todo tipo de poesía, como hai todo tipo de películas e todo tipo de novelas, non? E cada persoa pode atopar unha poesía que lle guste. E esa era a idea. Tedes alguma pregunta máis? Queredes preguntarvos algo? Aproveitade que ainda quedan 2 ou 3 minutos. Alguma preguntiña? Aproveitade que estou aquí. Gustouvos? Non, aburriste. Espera que hai unha pregunta. Espera que hai unha pregunta. Canto costa? Non sei, fixenase por encargo para mí. Non me estaba ben. Pero, bueno, non era moi caro porque era moi caro por encargo. Vale.